Visiblemente emocionadas, María José Vales, acompañada de Carmela Silva, defendíase esta tarde das acusacións de falsedade documental vertidas por Gonzalo Durán. A candidata do PSDG en Vilanova acudiu ao fiscal para comprobar que o seu nome na demanda era un erro e acusa o Partido Popular de Vilanova de orquestrar unha montaxe. Porque non hai dereito a estes ataques personais. Unha manipulación intolerable. Quixeron desprestixiarme públicamente, a sabendas que é un montaxe. Responderán ante os tribunais por cada insulto e por cada calumnia. A denuncia que se refire María José Vales foi publicada por Gonzalo Durán esta mesma mañá, un documento da Fiscalía que sinala nun dos apartados que María Vales é sospeitosa dun delito de falsedade documental. Unas actuaciones contra María José Vales Martínez, la persona inicialmente sospechosa es María José Vales García Martínez, perdón. Tercer punto. La calificación delictiva se encuadraría en un delito de falsedad. Tras acudir á Fiscalía, o fiscal certificou que o nome de María Vales está nun apartado por error. Segundo denuncia Carmela Silva, un erro intencionado do actual patrón maior e que o fiscal comprometeuse a enmendar. Polo tanto, o fiscal vai a facer un novo decreto dicindo que houbo un erro e sinalando a persoa realmente denunciada, que nós non imos a nomear. Carmela Silva insistiu en que a denuncia foi orquestada polo Partido Popular para sacalo xusto antes das eleccións e pide ao fiscal que entre de oficio para investigar quen está detrás. Que abra unha investigación de oficio para ver quen está detrás de esta montaxe orquestada. E tamén que solicite as gravacións das cámaras da casa do señor Durán para que veixamos o fantasma do anónimo. A socialista tamén pide que se investigue a Gonzalo Durán por publicar documentos privados e incluso vai máis alá e pide que dimita e a Alfonso Rueda que o expulse do Partido Popular. Ao señor Rueda que interveña de forma inmediata, expulsando ao señor Durán do Partido Popular. Carmela Silva aproveitou o acto para pedir a Vilanova que apoie a María Vales. Cada voto a Gonzalo Durán é un voto pola infamia, pola vergoña e pola indignidade dunha persoa que non merece pasar un segundo máis na alcaldía de Vilanova de Arousa. Nin un segundo máis. Pola súa banda, a candidata do Partido Socialista non quixo dar máis percorrido ao asunto. Agarda que a partir de agora só se fale de ideas e da campaña electoral.